¡Hola, gente de ciencia! ¡Hola! Xa introducimos en vídeos anteriores o concepto de subducción cando falamos das correntes convectivas do mando terrestre, pero... que son exactamente? ¡Boa pregunta! Lembrade que as zonas de subducción atópanse nos bordos converxentes. Pero, que son estes bordos? Son o límite entre placas que se xuntan. Ajá, efectivamente. Estas zonas denomínase tamén bordos destrutivos, pois unha das placas introdúcese debaixo da outra afundindo ata o manto, é dicir, subduce. E segundo sexa a natureza continental ou oceánica das placas implicadas neste proceso de subducción, diferenciamos tres casos de converxencia: continental-oceánica, oceánica-oceánica e continental-continental. Estade moi atentos aos seguintes minutos porque agora explicaremos polo miúdo cada caso. Como vedes aquí, a medida que a litosfera oceánica se afasta da dorsal, vai arrefriando e engrosando pola acumulación de sedimentos. E chega un momento en que se produce a súa ruptura e subducción espontánea. Con frecuencia esta ruptura prodúcese a certa distancia do continente, polo que se establece unha subducción de litosfera oceánica baixo litosfera oceánica. Ah, imos ver isto con máis detalle. Algúnas das características destas zonas son: o encaixe entre as dúas placas é débil, o que favorece a subducción dos sedimentos oceánicos. Isto impide que se forme o prisma de acreción, que é un amoreamento de rochas sedimentarias e metamórficas que transporta a placa que subduce. Pero non vos preocupedes, que disto falaremos un pouco máis adiante, sen problema ningún, xa veredes. Vexamos isto mesmo con Google Earth, algo que tamén podes facer e apreciar vos desde a casa, vale? Entón, vou lo mostrar aquí. Presenta foxas moi profundas xusto na zona de subducción entre as dúas placas. A máis profunda é esta que estades vendo das Illas Marianas, situada entre a placa Índica e a Filipina. O forte magmatismo asociado orixina un arco de illas volcánicas na placa que non subduce. Este é o caso das arquipélagos das Illas Kuriles, de Xapón, das Filipinas e das Marianas. Por iso, a actividade sísmica é tan elevada neses lugares, observade. Velas características da converxencia entre unha placa oceánica e unha continental. A litosfera continental, formada maioritariamente por granito, é máis lixeira e grosa que a oceánica, que está formada por basalto. Como o basalto é máis denso que o granito, cando converxe unha placa continental con outra oceánica, é este o basalto é o que se introduce baixo a continental. Isto é o que acontece aquí, nesta imaxe que vedes. Cando a placa que subduce arrastra un arco de illas ou outros relevos oceánicos, poden ser arrincados fragmentos da litosfera oceánica que quedan sobre a litosfera continental a xeito de acabalgamento. Este proceso recibe o nome de obdución. Os fragmentos de litosfera oceánica que aparecen acabalgados sobre un continente chámanse ofiolitas. Pois sí, pero teño aquí, Adela, unha animación estupenda. Vaiche gustar e espero que les tamén. Entre as características destas zonas destacan as seguintes: a presión que exerce a placa oceánica sobre o continental é tan grande que os sedimentos oceánicos non subducen con facilidade. Por iso se desenvolve un extenso prisma de acreción na marxe da placa continental, de acordo, vedes? Entre o prisma de acreción e os sedimentos, que aínda non foron amoreados, fórmase a foxa oceánica. Vedes aquí? Aquí toda paralela ao continente. Agora estou me desplazando ao longo do plano de Vigneault, que é o plano de contacto entre placas na zona de subducción. Este arrastre orixina terremotos de foco superficial, intermedio e profundo.
parece que empieza a hacer calor. ¿Por qué? Pues porque o magmatismo origina o vulcanismo e a intrusión de rochas, rochas graníticas, na colla continental. A gran presión exercida sobre a placa continental pode producirlle tamén un engrosamento que orixina unha cordilleira ou un oróxeno no bordo do continente, como este que tens aquí. Este é o caso das cordilleiras dos Andes que vemos aquí en Google Maps sobre os territorios de Perú, Chile ou Bolivia, por exemplo. E por último, vexamos as características da converxencia entre dúas placas continentais. Cando a litosfera oceánica situada entre dous continentes subduce por completo, prodúcese o encontro dos continentes, tamén chamado colisión continental, como é o caso do choque de India con Asia, que vemos aquí. As dúas litosferas continentais quedan incrustadas unha sobre a outra. Na sutura, xerada entrambas as placas continentais, fórmase un oróxeno de colisión ou obdución como o que orixinou os Alpes ou a cordillera Himalaya que estades vendo. Na zona de sutura entre as placas, prodúcese unha intensa deformación e metamorfismo. A fusión de parte da codia continental orixina grandes volumes de rochas graníticas que forman o núcleo do oróxeno. Os sedimentos depositados entre ambas as placas antes da colisión quedan pregados e amoreados formando relevos sobre o núcleo do oróxeno. A colisión produce a rotura da litosfera continental e a formación de grandes fallas que poden producir sismicidade en zonas afastadas da sutura, pois se vos fixades, estas zonas da Terra das que falamos presentan moita sismicidade. Bueno, pois isto foi todo o que vos queríamos contar sobre a colisión, verdade, Adela? Sobre a colisión das placas e os tres tipos de subdución. Pensade que ata o momento no que se propuxeron estas ideas integradas na tectónica de placas, os procesos de subdución resultaban inimaginables. Por isto, o gran traballo da ciencia é facer posible o que noutro tempo se consideraría maxia ou incluso sacrilexio. Pois sí, Adela. Como dixo don Miguel de Cervantes, ningunha ciencia en canto a ciencia engada. O engado está en quen non sabe. Aí vos queda iso. Vémonos no seguinte vídeo. Vémonos. Deica logo.